O domingo 19 de 12:30 a 2, necesitámoste. Sube a muralla, elixe a túa pranta e paga en calqueira das portas de baixada. Colabora coa loita contra o cancro de mama, porque podería ser ti. Todo o que se recaude destinarase íntegramente á Asociación Española de Loita contra o Cancro.